Muy buenas tardes, bienvenidos una semana más a la entrevista en Localia Televigo y hoy, como pueden ver, pues hemos cambiado nuestro escenario, nos hemos trasladado hasta Tui, que en las últimas horas, en los últimos días, ha vivido momentos muy complicados, todo el municipio, toda la parroquia, pero también todos los ayuntamientos del área metropolitana, después de que el pasado miércoles dos personas, un matrimonio, perdiese la vida tras una explosión en un almacén ilegal en donde un empresario de pirotecnia tenía almacenada pues material con el que fabricar explosivos, con el que fabricar en definitiva pues fuegos artificiales, algo que resulta habitualmente tan festivo y un símbolo de la alegría, finalmente ha desatado la tragedia. Tenemos hoy con nosotros aquí, en este centro de atención y asesoramiento, este centro de ayuda a las personas afectadas, más de 300 personas que han resultado afectadas por ya solamente la explosión y la onda expansiva, muchísimas viviendas afectadas, al margen desde luego de la familia, los seres queridos, los amigos de las personas fallecidas. Nos acompaña el alcalde de Tui, Carlos Vázquez Padín. ¿Qué tal? ¿Cómo está? Buenas tardes, buenas tardes. Buena tarde. Bueno, por decir algo, ¿no? Podría estar mejor, podría estar mejor. Se respira ahora. No rato que levamos aquí os operarios MSEU montando este set improvisado para entrevista. Se puede respirar tranquilidade, bastante serenidade, pero non foi así estes últimos días, verdade? No, pues claro que non foi así, foi un show brutal para todo o mundo, desde logo fundamentalmente para os directamente afectados, pero tamén para toda a sociedade tudense e desde logo para os responsables políticos. Non se podía imaginar que podía ocurrir algo así, aínda que sí que é certo que os veciños hai algún tempo que, según puderon dicir nos últimos días, levaban tempo denunciando que sí que había material perigoso, sí que había incluso algunha denuncia, aunque non está moi clara se é por un asunto urbanístico ou a denuncia tamén se fixo por almacenar material pirotécnico. Con respecto ao Concello está absolutamente claro. Hai unha denuncia de tipo urbanístico relacionada co domicilio social da empresa de pirotecnia La Gallega, na parroquia de Valdráns, que non é a mesma ubicación física nin do lugar que explosionou, en dos dous almacéns que se atoparon este fin de semana. Que se atoparon onte e antes de onte, efectivamente. É dicir, entón, hai unha cuestión de tipo meramente urbanístico relacionado coa sede da pirotecnia La Gallega, relacionado con unha cuestión, hai unha licencia do ano 2013 que se anula por unha sentencia do TSJ no 2015 e anúlase por unha cuestión de retranqueos, é dicir, porque hai unha faixa de terreno allea no medio da pirotecnia e iso fai que os retranqueos non cumpran. En ningún caso é unha cuestión de seguridade, de feito, cumple todos os informes de seguridade. Pero eso era o que quería preguntar. Ese feito de que non teña unha licencia urbanística pode desencadear que non se mirasen as normas mínimas de seguridade en ese tipo de caso, que obviamente houve unha falta de seguridade, senón non teria pasado o que ocorreu. Unha falta de seguridade, pero non ali. Non ali, evidentemente, non? A falta de seguridade se produciu nun sitio onde de forma ilegal e de forma ilícita esta persoa trasladou os explosivos. Coñecían a persoa, era unha persoa coñecida en tuyo o detido? Si, era unha persoa coñecida e non teña prácticamente estivera nunha única xuntanza con él, onde él mencionou que tiña un almacén na Cañiza e non teña relación personal prácticamente con él. Como cambiou Tui nestes días, dende o pasado mércores, nestes seis días? Bueno, eu como observador participante, non sei se son o máis adecuado para facer unha avaliación nese sentido, iso quizá alguén de fora podría valorarlo mellor, pero bueno, eu creo que é unha proba moi dura, é un impacto brutal, moi forte, e bueno, estamos tratando de inserirlo pouco a pouco e sobre todo centrarnos nun 100% en axudar aos afectados. Os afectados que se achegan agora hasta aquí, antes o centro de información estaba situado no Centro Cultural de Guillarei, agora o trasladaron aquí, vai estar moito tempo aberto? Non se podo vaticinar con absoluta seguridade, pero creo que vai estar tempo aberto, porque, digamos, o restablecimento da normalidade absoluta vai levar tempo e, como mínimo, non me atrevo a vaticinar, pero seguro que un par de meses vai ter que estar isto funcionando.
As principales consultas que reciben a estas alturas son en materia urbanística ou tamén de xestión de seguros, sí, atención aos afectados. En materia de asistencia social, a cuestión urbanística, efectivamente, dúbidas de tipo fiscal, en relación a como afectarían as axudas a fiscalidade dos receptores das mesmas, dúbidas de todo tipo, pero fundamentalmente preguntar a nivel de dúbidas urbanísticas, dúbidas tamén de acceso ás casas, cando vai ser posible este acceso, pero iso vai non determinar a Xuíza, non o Concello, nin a Guarda Civil, e son pues, dúbidas de todo tipo relacionadas co que aconteceu. Que pensou o pasado mércores Carlos Vázquez Padín cando accedeu a esa chamada Zona Cero, a zona onde se iniciou a catástrofe, o desastre? Que foi cando podía haber todas esas ruinas, ese terreo que foi definido casi como terreo de guerra, creo que se lle pasa pola cabeza a un alcalde dun municipio tranquilo, pacífico, dende logo, como é o municipio de Tui, ten que, de repente, en cuestión de minutos, facer fronte a unha situación e a un panorama como ese. Bueno, eu estaba ainda acabando de comer, porque normalmente, habitualmente, comemos moi tarde, e estaba no restaurante no centro da cidade, e tremou toda a vidrieira, saímos á rúa, no paseo da Corredoira, vimos unha fumareda que se elevaba casi como unha especie de seta dunha bomba. Un fungo parecía. Casi parecía un fungo. E a partir de aí pues, acollimos inmediatamente o coche e desplazámonos ata o sitio. E ao velo, pues, bueno, como evidentemente non era a sede da pirotecnia, e era obvio, non fai falta ser un especialista en explosivos para decatarse que eso era unha explosión, pois non sabíamos que podía estar sucedendo. Eu acedín pola parte do Souto de Villarei, había uns pequenos conatos de incendios forestais, estaban ali os veciños tratando de sofocalos. Había unha señora en cadeira de rodas que acababan de sacar da súa casa xusto segundos antes de que o seu tellado colapsara. E iso foron as primeiras... As primeiras imaxes que lembra. Do mércores, non? Se isto chega a ocorrer en agosto, seguramente teríamos falado tamén de outras consecuencias, porque eses pequenos conatos de incendios forestais probablemente poderían ser incendios forestais. A verdade é que, a resposta aí dos medios de extinción de incendios, tanto da Xunta de Diputación como dos bombeiros voluntarios de Valença, foi rapidísima, non? E despois enseguida apareceron tamén os helicópteros da Xunta, e non sei que teria pasado en agosto, evidentemente a situación de risco é moito maior, e ademais son eucaliptais todo, por tanto pues, o risco teria sido maior nese sentido, pero bueno, non sei, non me atrevo a decir quais terían sido as consecuencias neste sentido, pero o que sí teño que decir é que quizá ahora na que se produciu a explosión 4:25 da tarde. 4:25 da tarde, pues dentro do malo, quizá non foi a peor hora, non? Porque se chegase a ter sido, por exemplo, de noite ou xusto a hora de comer, moitísima máis xente nas casas. Xente se encontraría nas casas de arredor. Claro, iso é a mellor noticia, pero tal vez a peor e a mellor ao mesmo tempo, é dicir, faleceron dúas persoas efectivamente, pero vendo a magnitude da catástrofe, o que moita xente die, menos mal que solo falleceron dúas persoas. É unha expresión portuguesa moi axeitada que é sorte no azar. Azar en portugués implica mala sorte, non? Entón, dentro da mala sorte, houve sorte. Houve sorte no azar. Dúas persoas as que faleceron de orixe marroquí. Como se reuniu coa comunidade marroquí? Como están vivindo, me imagino, este loito? Xa estivemos varias veces cos representantes dos nenos, co tío, co entorno que ten un entorno moi importante de apoio. Hoxe estivo a cónsul de Marrocos en Bilbao, que é a encargada de todo o norte de España, e estamos bastante pendentes dos nenos, competencia da Xunta de Galicia, súa custodia e o seu futuro, non? Pero preocúpanos porque, desde logo, é o drama humano máis preocupante e máis triste que deixa esta persona. Con que se quedarán cos tíos, supoñemos, non? Hai un tío que veu de Xeciras e está aquí, e ese é o tío parte que se quere quedar con eles.
Carlos, ¿botou en falta máis colaboración por parte de algunha administración? ¿Se pudieron facer mellor as cousas? Eu creo que a resposta foi moi rápida, evidentemente, pois, eu por lo menos non teño un máster en xestión de tragedias, a primeira vez que... Parece que os alcaldes tedes que saber de todo, ¿verdad? Sí, e despois ao final, pois, que tampouco o nivel da clase política é tan alto, non? Todo o contrario, será. Pero bueno, eu creo que fomos capaces de xestionarlo de forma razoable. Eu creo que cometimos aí un erro de comunicación con esa xuntanza que fixemos o venres pola mañán cos responsables. Cos afectados. Sí, porque digamos que aínda tiñamos poucas respostas e é lóxico que tivésemos poucas respostas o venres pola mañán, pero o erro foi quizá convocar a xuntanza. Eu creo que despois tamén soubemos rectificar e soubemos explicalo e eu creo que agora estamos moi ben encaminhados e traballando xa un máximo de productividade, pero é verdade que claro que pues, xestionar unha traxedia deste tipo pues, non é fácil. Se viviron momentos moi tensos. Cando un alcalde do municipio que o principal que lle preocupa son, desde logo, os veciños, o benestar dos seus veciños, se atopan unha reunión cunha muller que tivo que ser incluso desaloxada, cunha crisis nerviosa, cun momento de moitísima tensión, creo que como xestiona unha crisis desa magnitude? O sea, que hai que aguantar. É dicir, evidentemente, o cargo leva implícito esas cousas e cando os teus veciños están sufrindo, pues, hai que aguantar o que che veña enriba e tratar de xestionarlo da mellor maneira posible e de entendelo. No plano municipal van celebrar un pleno esta mesma semana no que se van a aprobar, bueno, pues unha achega ou un anticipo das achegas da Xunta de Galicia? Non exactamente unha achega, vamos a formular un fondo de emerxencia social destinado aos afectados da zona. Xusto agora tiven unha xuntanza coa asistenta social para que ela teña un papel protagonista na definición e na formulación das bases dese fondo de emerxencia social destinado aos afectados e o que acordamos hoxe Xunta de Portavoces leválo por trámite de urxencia ao pleno do vindeiro xoves. Como se están portando os grupos do resto dos grupos da Corporación Municipal? Moi ben, están se portando ben, estamos aparcando diferencias. O momento de tensión política previo era moi grande. Moi grande, houve unha moción de censura hai 7 meses e había un momento de tensión política moi elevado, pero teño que agradecer e felicitar a todos os responsables da oposición pola súa temperanza e polo seu ánimo colaborador. Que queda ahora por diante, aparte ese pleno municipal? Cal é o seguinte paso? Bueno, hai moitos pasos porque hai moitas liñas de actuación, non? Hai moitas liñas de actuación de todo tipo, desde o Real Oxo, que é unha das prioridades urxentes e estamos buscando pues, multiplicidade. Porque non hai parque de vivenda suficiente en Tui para acoller a toda esa xente. Estamos encontrando vivendas que están fora do circuito de aluguer, non? Por exemplo, unha familia, me confirmaba xusto agora, que unha familia de 7 membros será reloxada na abadía do cura de Villarei. Por exemplo, estamos xa buscando e encontrando solucións, pero fora do circuito de habitual de aluguer, fora dos circuitos inmobiliarias, ¿no? Estamos encontrando e buscando solucións de outro tipo. Estamos traballando en dúas líneas interesantes neste sentido, bueno, pues, tamén en rehabilitar as vivendas de Caldelas. Hai unhas vivendas de propiedade municipal en Caldelas que están hai 11 ou 12 vivendas vacías que están en malas condicións, pero vamos a tamén de acordo cos grupos da oposición vamos a traballar para rehabilitalas, a ver se nun par de meses somos capaces de telas en boas condicións, habría que instalarlle cociñas e tamén utilizalas para reloxar xente. Como valora a xestión da Xunta de Galicia en todo este asunto? Pues, sobre todo agora, a hora de falar das achegas, das axudas a todas as persoas afectadas. Non teño nada que reprochar a ninguna administración pública. É verdade que a Administración Central do Estado pues, está menos presente, pero bueno, un pouco consonante coa natureza de que está máis longe. Sí que, bueno, sí que Mariano Rajoy no día do accidente pues, comprometeuse a axudar e eu no gabinete de crise que presido na primeira xuntanza do sábado pasado pues, non me deu tempo a convocar a ningún responsable
do Estado, pero espero que a partir do sábado que ven se incorpore ao gabinete de crise algún responsable da Administración Central e que tamén, digamos, se colabora. A Xunta está volcada, o paquete de axudas do Instituto Galego de Venda do Solo está ben, é certo que pues, hai unha serie de tramitación que acompaña e unha serie de cuestións que naquel momento os cidadáns, e en boa lógica, non lle pareceron respostas satisfactorias, pero estamos falando de 4 ou 5 millóns de euros, porque son moitísimas as vivendas afectadas. Cantas vivendas son? Pois afectadas de maior ou menor medida, 200. 200 casas. Máis de 300 afectados. 500. 500 afectados. Algunos de forma leve, algunos que estoy usando a cifra total. Vale. Chegando aquí podemos ver algunhas vidrieras salidas, rotas, nas vivendas. 200 é o total. Dentro desas 200, moitas son con afectación leve. Ten capacidade o Concello para asumir toda a xestión administrativa que lle ven en riba agora? Home, eu ainda que sempre digo que tú é unha cidade, que incluso digo que é unha cidade das máis importantes de Galicia, ainda que pues, matizo que eu desde a perspectiva cultural, histórica e monumental e non desde a perspectiva demográfica e económica, é verdade que ao final pues, somos unha administración pequena e isto venos grande, ¿no? Venos grande, estamos esforzándonos, tamén é certo que lle pedimos aos veciños en xeral que se sean comprensivos e que vamos temporalmente a desatender un pouquiño outras cuestións, tamén pedimos unha implicación das administracións que teñen maior capacidade que nós e niso estamos. Axuda aos concellos veciños, por exemplo, estou pensando en Tomiño, algúns do Baixo Miño, pero tamén da comarca de Vigo. Sí, bueno, estive en contacto, chamaronme varios alcaldes, entre eles o de Vigo, a alcaldesa de Tomiño, o alcalde de Salceda de Caselas, e todos se ofreceron a botar unha man, ¿no? É dicir, senón, axudaron todo o que puderon. Iso é co que un se ten que quedar cando ocurre algo así, coa solidariedade da oposición que hai nada, estaban tendo, como tú dicías, problemas moi serios, trifurcas moi serias nos plenos, a oposición, os concellos veciños. Tampouco vamos aquí a magnificar e a poñeros polas nubes nese sentido, é o lógico que hai que facer neste momento, pero poderían non facer. Entón, pues, eu felicito, eu agradezo yo, pero non. Máxime tendo en conta que vimos dun momento de tensión previa moi moi grande e, bueno, pues agradezo que non este sabendo, digamos, intentos de utilización política da traseira. Pero non descarta que poidan ocurrir máis adiante, non? Eu creo que non e espero que non, pero veremos. Veremos. Bueno, pois pues veremos como se vai resolvendo toda esta situación. Como di, temos todavía moitos meses por diante, seguramente de moita xestión administrativa. Hai algunhas semanas, algúns días, comparecía no Senado o fillo de Xesé, unha muller que foi víctima de violencia de xénero en Redondela, faleceu. O seu marido fixo estoupar unhas bombonas de butano na súa vivenda, seguro que o recorda. Volou parte da vivenda e meses máis tardes o seu fillo comparecía no Senado dicindo que se sentía só, que sí, se sentía desamparado. Recordo a comparecencia do fillo, sí. Iso nos ten que ensinar que non hai que deixar xos a estes veciños, verdade? Non, pues, logo que non, eu espero que se poida restablecer a normalidade o antes posible, no que a zona cero vai levar moitos meses poder restablecer a normalidade, pero unha vez que, salvo a ferida esa deses nenos que perderon os seus pais, que son unha ferida para toda a vida. Pegada que non se borrará. Sí, uh-huh. Son unha ferida para toda a vida, pero nos todos os casos eu estou convencido que nun plazo non me atrevo a poñerme no papel de pitoniso ou de adiviño e dicir nun plazo exacto, pero dentro de 2 ou 3 anos, pois isto se recordará como unha cuestión moi dolorosa, moi traumática, pero que xa está pasada, xente xa terá a súa casa de novo e recordaremos isto como un trauma, pero como algo que todo o mundo está convencido de que vai superar. Eu creo que realmente o que é difícil de superar, moi difícil vai ser para eses nenos, sobre todo para o de 15 anos,
pues, superar o... A pérdida dos, dos seus pais, dos dous. Pais o mesmo día, os polos de pai e nai o mesmo día. E ademais eu me fago unha idea remota e aproximada do que se pode sentir porque eu perdi a miña nai no accidente de tren de Angrois. Ah, sí? Vaya, pues non sabíamos. Sí, sí. O sea, que empatiza bastante coa situación de ser rapaces, claro. Empatizo bastante, empatizo, é certo que a min pillome con 39 anos, sí, claro. De cumplir 40. Non, o mesmo que con 15, pero a perda unha mai e a perda unha nai sempre. Sí, sí. Pero non no se compara, non no, no, sendo un neno, pero eu perdín a miña nai, eles perderon sendo moito máis pequeno, nunhas circunstancias se cabe porque viviron en directo, eu non o vivín en directo, e sendo moito máis pequenos e ademais os dous o mesmo día, non? O deles é moito peor que o meu, pero bueno, me podo facer unha idea do que significa. O accidente de Angrois, o accidente de Porriño, onde 4 persoas perderon tamén a vida, os incendios do pasado ano, onde 2 persoas tamén perdían a vida en Nigrán, en Chan de Brito, e agora esta explosión, parece que nos mirou un torto na comarca de Vigo, que en Galicia parece que gañamos en titulares nacionais a causa de desgracias. Esperemos que a nosa sorte este azar, como digo os portugueses, non, que cambie, que mude e que se empecen a dar titulares a nivel nacional tamén, pero por outras razóns, por todas as cousas boas que temos nesta terra que boa falta fan. Sí, non? Eu dicía allí onte, pues, cando me entrevistaban, pues, Antena 3, a Sexta, Telecinco, etcétera, pues decía, a Televisión Española, dices, home, que pena que tú non desperte o mesmo interés informativo para outras cousas, non? Pero, bueno, é normal. Nos en Localia Televigo prometemos unha entrevista similar a esta no Concello para falar das cousas boas que se fan en Tui. Estupendo. Comprometemos, no que podemos, que Localia Televigo, pero nos comprometemos a facer esa entrevista, unha entrevista en positivo, para falar das cousas boas. Porque tuve moitas cousas en positivo que ofrecer. Ten un potencial enorme, unha das cidades máis fermosas de Galicia, ten un entorno natural espectacular. E o traballo que se fai tamén na relación co outro lado da raya, con Valença, que é fantástica. Budapest, excepcionais. E se notou tamén, se notou aquí tamén, mandaron forzas eles de... A primeira chamada foi o presidente da Cámara Municipal de Valença. E máis, Valença tamén se viu afectada, dicía algúns, na presencia de Ganfei, caíron algúns tellados, romperon algúns vidros, de unha forma moi leve, pero Valença tamén foi... Pudemos ver, no Correio do Miño fixeron reportaxes tamén para... Non, a relación con Valença é excepcional. É excepcional, temos que sentirnos orgullosos. Somos a mesma cidade urbanamente, un continuo urbano, non? Pois Verín e Chaves, pois está a 20 km, non? Pero aquí podes ir andando, podes ir en bicicleta, e claro, somos unha cidade internacional, de 30 e pico mil habitantes, e é un activo maravilloso. Somos o Budapest da Península Ibérica, ademais hai unha vontade política común por transversal a todos os partidos políticos de ambas beiras en continuar aprofundando esta relación, e ademais, eso é un potencial excepcional. É un casco bello fantástico, unha catedral impresionante, sí, señor. Carlos Vázquez Padín, moitísimas grazas por estes minutos que nos dedicaches, por facer un paréntesis no traballo fantástico que estáis desarrollando neste centro de atención, de asesoramento, que é unha pequena luz ao final do túnel para todas esas persoas que nese momento de repente pasan do día á escuridade, porque esa noite, ese día, se fixou de noite ás 4:25 da tarde para moitísima xente. Esperemos que pronto volva a ser de día, que pronto isto quede no olvido, que nada máis que quede apegada para saber o que non temos que volver a facer, para ter máis control, como se leva anos, a verdade, pedindo sobre as pirotécnicas, que xa non é a primeira vez que temos un accidente deste tipo, esperemos que sí que sexa a última. Estou seguro que no Concello de Tui ides estar moito máis vixiantes con este asunto. Desde logo que sí, desde logo que vamos estar, bueno, hai que decir que máis atentos. A competencia de armas e de explosivos non é municipal, non? Eso tamén hai que dicilo, non? É importante, xa. Non? Porque decir, ese movimento de explosivos que se produce e que hai aparecen 3 almacéns ilegais e clandestinos, claro, eso o Concello aí non ten ningún tipo de responsabilidade, non? Bueno, sí que pode actuar como parte denunciante, se sabe, se coñece que ocorre eso. Se nos constase igual que calquera veciño,
Efectivamente, no, no, evidentemente, es unha evidencia, non? E que a ninguén caiba a menor dúbida que se non soubéramos que había un almacén clandestino, tivéramos denunciado. Eso, vamos, eso é unha obviedade, eso creo que non se debe nin cuestionar. Pero, desde logo, creo que a reflexión sobre este asunto, creo que a potencia mediática que está tendo este suceso, pues tamén vai contribuir a que se faga unha reflexión que vai moito máis a la de Tui, con respecto ao control de estas cuestións. Pues esperemos que así sexa. Carlos Vázquez Padín, moitísimas grazas por atendernos. Un saúdo a vostedes. Pues nada, os veremos aquí en la entrevista de Localia Televigo en 7 días. Unha aperta moi forte.